Pois imos falar de fútbol a esta hora en Radio Culleredo. Comezamos con todo o fútbol de novo a retomar pois a liga, neste caso a Hypermotion, a liga de segunda división. A semana que ven retomaremos a de primeira porque volve a liga despois de o parón das seleccións, vaya exhibición de o equipo de Luis de la Fuente da selección española de fútbol. Onte en Turquía lle meteu 6 a un equipo moi complicado, con moita calidad, con futbolistas de importantes, que todos prácticamente militan en equipos importantes de Europa, pero a selección pois a medio gas, ao meu entender, a verdade é que fixo un partidazo. Se chegan a xogar con intensidade, pois non sei cantos lle estarían metido. Retomamos o noso programa dos luns para falar con alguén que sabe moitísimo de fútbol, como é Fernando Blanco, o que fora durante moito tempo director da Escola Galega de Adestradores de Fútbol, director de honra, como digo, pois quen máis sabe, quizáis, é quen máis sabe de adestrar e de formar adestradores en o fútbol en Galicia. Fernando Blanco, que tal? Moi bo día. Hola, bo día. Voltamos á carga, Bueno, sempre está ben, xa se facía un pouco longo este verán, non? O sea, que se bota moito de menos o fútbol, porque os amistosos, bueno, non nos chean moito, entonces así ahora que a competición e xa con a selección, aínda que hubo o parón de que é a primeira división, pero bueno, estamos aí volcados tamén con o Deportivo, empezaron as ligas regionais tamén, o sea que xa estamos outra vez ao lío, que é o que nos interesa. Pois sí, e Fernando, xa sabes que eu te prometín que ia meter ao mellor un pouquiño de novedade este ano na nosa sección e que íbamos a ter un pouco de ese salseo futbolístico, porque íbamos ter un aficionado moi do Madrid, pero que lle gusta o fútbol por encima de todo. Sabes que cho dixen, non, Fernando? Sí. Bueno, pois, cho vou presentar. Ti es o colaborador que leva máis tempo connosco en este momento en Radio Culleredo, e el, que é Fernando San Pedro, no coñecen os nosos ouvintes, é o colaborador que máis aparece durante toda a semana en Radio Culleredo. Fernando San Pedro, moi bo día. Moi bo día, sí, encantado de saudarte, Fran, e o tocayo tamén, por suposto. Ora, cando digas Fernando, a ver a cando dous te refires. Porque... Claro. Igualmente. Vou ter que decir Blanco, San Pedro... Claro, porque senón igual respondemos os dous a vez, montas aquí un guirigay que volvemos loca a audiencia. Bueno, pues, malo será. Dito, un placer compartir opinións e experiencias tamén, porque non, deste fascinante e a veces polémico, pero sempre seductor mundo do fútbol, non? Bueno, Fernando San Pedro, que é xornalista e escritor e especialista en cine, especialista tamén en música, pero que neste caso, máis que especialista, é futboleiro, madridista, ademais, confeso, pero futboleiro, non? Sí, o sea, eso que din de que non existen ou non deberían existir os xornalistas de bufanda, eso é mentira. Eu desde que era pequeno que veía o Ase o Marca pues, prácticamente todos os días, porque na miña casa se compraban, non? Daquela non, pues, estou falando dos 70, pois non tiñamos tanto acceso a ver fútbol televisado como hai agora, non? Bueno, sí, tiñamos partidos importantes de vez en cando. Creo recordar que votaban un da Liga, así os domingos pola tarde, sobre as 7, as 8 da tarde, as 9, bueno, pero non era a oferta que hai agora, non? Bueno, era máis... te enterabas máis das cousas pola prensa que de outra maneira, non? Agora quizá é ao revés. Se lle fai moito máis caso ao criterio propio e o fútbol que se ve, cada un ve a súa maneira, por suposto, pero bueno, se podes ver partidos da Liga Turca ou o Real Madrid, ou o Barça, ou o Depor, ou quen queiras, non? Así que, bueno, polo menos creo que eso sirve para fomentar o criterio propio. Bueno, pues creo que... O demais son datos.
Exactamente. Vamos a ter todas as semanas pois que falar dos dous equipos que teñen aquí en Culleredo, pois como sempre, pois Peñas, que son o Depor e o Madrid. Non as ten o Barça, non as teñen o Atlético de Madrid, pero bueno, vamos a falar moito deles e vamos a falar tamén da selección española cando sexa, como esta fin de semana. Bueno, empezo por Fernando Blanco. Que te pareceu, xa que estamos en materia ao fin de semana? Empezamos polo Depor, se te parece, que gañaba 0-1 o Sporting de Xixón. Foi bo partido? Te decepcionou? Te gustou, Fernando? Fernando Blanco? No, a verdad que bueno, me gustou o partido. Se esperaba xa un partido, desde logo, moi competido. Sabíamos que viña o Sporting de Xixón, que hasta ahora estaba imbatido. Pues bueno, sempre era un aliciente para que fora o primer partido que perdía o Sporting e que gañaba o Deportivo na casa, porque sabíamos que contra o Burgos había empatado. Entón a xente estaba ansiosa por ver gañar ao Depor. Sí que se resisteu, foi un partido bastante igualado, pero que ao final, gracias a ese gol de Barcia, pues se decantou polo gol do Depor, pero que bueno, que penso que un empate ao mellor pues tampouco podía ser un resultado. A verdad que estuvo o partido moi igualado, que pasa que o que lle gaña o Depor ahora mismo penso que a calquer equipo é o banquillo, ¿no? Normalmente fai os 5 cambios e o equipo, pois, en lugar de resentirse como facía anos, ahora incluso mellora. É probable que fixo os 5 antes do gol e o equipo foi capaz de gañar. O sea, que para min o partido me gustou, Gustoute tamén o que foi a configuración do equipo este ano. Acabas de decir que a plantilla parece moito máis compensada. Ademais, hai xogadores que xa estaban, como Charlie Patiño, que parece que deron un paso adiante. Realmente se pode decir, ou hai que esperar dentro de varias jornadas, a ver se este Depor é candidato polo menos a meterse no playoff? Bueno, eu penso que o equipo se fixo para eso, ¿no? Me gusta o adestrador Antón Hidalgo, que xa, non sei se foi na primeira ou na segunda xornada, dixo que había que meter o equipo polo menos no playoff. Non anduvo como outros adestradores que, bueno, o atan manida frase partido a partido. No, este xa se decantou e dixo que se decantou no tema de que sabe que se fixo un equipo un pouco ao seu gusto e medida, dixo que agora era labor del ou facelos traballar e conseguir metelo arriba. E, bueno, hasta ahora tampouco se pode dicir moito porque solamente van 4 xornadas, pero para min o equipo pinta ben, Pois é un paso adiante, porque nas últimas campañas a verdade é que se notaba moito cando saían os titulares, os suplentes parece que non daban o nivel, e o equipo, malia o despiste tremendo de Butarque, de Leganés, pois sí que parece que ten certa capacidade. Fernando, San Pedro, ti sigues ao Depor, xa sei que sigues máis o Madrid, pero supoño que algo tirará ou non o blanquiazul. Sí, claro que sí. Evidentemente non está na primeira posición da miña vida, pero sí que me alegra que lle vaya ben, como de momento parece que está sendo, non? Falabades de Charlie Patiño. A min é un rapaz que o vi moi pouquiño, bueno, como a todos, o ano pasado, pero que me parece que ten talento, que é un xogador que necesita confianza. É un pouco, salvando as distancias, como Arda Güler no Madrid, destes rapaces novos que non están ao 100% aínda seguros de si mesmos e que necesitan confianza do adestrador, dos compañeiros, e que a mínimo que lles vayan saindo ben as cousas no campo, eles van ir crecendo, tanto como futbolistas como persoas, non? E creo que Charlie Patiño pode chegar moi lonxe de seguir nesta progresión, porque é quizá a día de hoxe, polo pouquiño que o hemos visto, pero sexa o que mellor visión de xogo ten do equipo. A mí me lembra un pouquiño a Valerón, evidentemente, salvando as distancias, porque non? Salvando as distancias, faltalle ritmo, na miña opinión, pero a mí e velocidade un pouquiño, non sei se eso se pode conseguir. Eso se adquire pouco a pouco.
Ti ves así, Fernando Blanco, ti ves así que Patiño pode coller ese ritmo ou que esas son as súas características e esa lentitude é marca da casa? Home, normalmente estes xogadores que son así tan técnicos, que falades de Valerón, de Arda Güler, porque quizá máis miúdo, pero non son xogadores moi rápidos, son xogadores que pensan, que emplean a cabeza, que emplean o tema do pase, que dan eses pases que nadie espera, eses pases filtrados que che plantan diante do porteiro contrario. Entonces, bueno, sí que é verdade que hai que ter en conta o que ti dis, que o ano pasado, bueno, a temporada pasada apenas xogou, que saltaba o terreo de xogo, era silbado, e eso lle entraba pois unha crisis novamente ao xogador, porque non podía ser que de onde viña que de repente pois olvidara de xogar. Agora parece ser que xa unha vez asentado, que xa domiña un pouco o idioma, pois bueno, velo aí de titular é unha boa cousa. Eu penso que sí que é verdade que lle falta ritmo, vai a ir collendo pouco a pouco, pero vai a ser un xogador importante dentro do esquema, seguro. Te gustou, Fernando Blanco, o desenvolvemento de Patiño, que era a primeira titularidade deste ano en Riazor, te gustou? Deu o nivel ou non? Sí. Me dices a mí si deu o nivel? Sí. Sí, eu penso que sí. Prova delo é que home, xogou todo o partido prácticamente, hasta que, bueno, foi sustituído por esa falta de ritmo cando entrou o Stoico, pero creo que é un xogador a ter en conta, o sea, darlle a titularidade aquí na casa contra o Sporting, eso que xa ahora o adestrador ten moita confianza en él, ¿no? Entonces penso que pouco a pouco vai a ir a máis, sobre todo mentras tamén este Jurado lesionado, porque sí que é verdade que despois vai a ter máis competencia, pero sí que se necesitaba un xogador aí que a veces dera esa pausa xunto a Villares e Mario Soriano, pois penso que pode ser un valor importante que, bueno, sin ser un fichaxe deste ano, pois se pode considerar así porque apenas xogou. Entón, penso que vai a aportar moito. Pois a ver se fai efectivo e se fai realidade esa progresión que parece e que parece que vai tamén a facer valer que non se insistirá por Rique, o xogador do Albacete, e que Patiño ocupe ese 8, ese dorsal, esa posición no campo da que falaba Antonio Hidalgo. Teño que preguntarvos pola fin de semana que vos pareceu a selección española, neste caso, Fernando, San Pedro, ti viches o partido da selección ou só ves os do Madrid? No, vin un poquinho. Vin a primeira parte do partido da selección, xa non quixen ver máis, non porque non me disgustara que en absoluto. O que pasa é que non sei se van tan sobrados que ñecen aos rivais, porque é que, a ver, estamos falando dunha selección turca que por nomes é a mellor selección turca pois dende fai bastantes anos, O sea, xa non o Arda Güler que comentábamos antes, Aktürkoğlu, que acaba de sair do Benfica, el Kenan Yildiz, que é a actual estrella da Juventus. A ver, había aí 3, 4, 5 xogadores que están en equipos top das grandes ligas europeas. Bueno, pues quedaron reducidos a área por bon facer dunha selección española que ni siquiera pareceu que forzaba a máquina, non? Lle meteu 6 goles como a quen lava, o sea, sin maiores esforzos. Non sei, igual se nos enche demasiado a boca dicindo que son favoritos para o Mundial, que o que sí é certo é que España é unha selección temida e respetada nestes momentos en todo o mundo. Ningunha outra quere enfrentarse a ela. É o que lle pasa un pouco ao Madrid na Champions, non? Ninguén quere enfrentarse a él. Bueno, pois a nivel de seleccións nadie quere enfrentarse a España. O tempo dirá si no Mundial, a ver que ocorre no vindeiro Mundial, pero que sí é unha das grandes favoritas. E xogando a este nivel, aínda leía antes pola mañá na prensa
que si podemos considerar ese debate, non? Podemos considerar a esta selección ao mismo nivel, a nivel de xogo, non a nivel de títulos conseguidos, coa de 2010-2012, a que ganou o Mundial, que era 3/4 partes do Barça e o resto. Bueno, esta non é tanto do Barça, pero bueno, si están ao mismo nivel, o debate era ese. Bueno, xogando así, eu te digo que poden gañar incluso máis que aqueles, non? Que os que Xavi, Iniesta, Casillas e compañía. Xogando este nivel, se en cada partido están así, é que semella ser un equipo, unha selección, neste caso, que non ten límite, non sabemos onde está o seu límite, non? Entón, pois sí, a día de hoxe, xa non só polos seus méritos, que son moitísimos, polos deméritos de outras seleccións, porque Brasil está feito a uns zorros, veremos a ver con Ancelotti, Alemania está en proceso de reconstrucción, de momento ainda están polo sótano, Inglaterra sempre promete máis do que dá, pois Argentina vai ser un pouco unha incógnita, porque é o rival a batir, sendo o actual campeón, pois o que será o último baile de Messi, pois todos van ir a por ela. A ver, así que pois polo menos parece ser que vai ser un mundial con certo morbo a nivel futbolístico. Se o anterior de Qatar foi a nivel organizativo e político, este vai ser, espero e desexo, a nivel, o morbo vai estar servido exclusivamente ao nivel futbolístico. Como debía ser Fernando Blanco, en este caso, estás de acordo coa selección española que, dende o meu punto de vista, como que xogou a medio gas? Para min lle faltou intensidade. Se chegan a estar metidos no partido, eu non quero pensar que houvese pasado. Que te pareceu? Sí, a verdade que, bueno, eu me esperaba máis da selección de turca, ¿no? Porque cando vin que con tanta facilidad conseguía os goles, sí que é verdade que, como decía Fernando, ahora mismo España ten un gran equipo. Penso que De La Fuente elixeu aos mellores, e aparte, pues, bueno, que están xogando a un nivel altísimo, ¿no? O sea, ves a Pedri como está distribuindo aí, pues, bueno, que falábamos antes de Patiño, guardando as distancias, que é un xogador que ten unha visión de xogo tremenda e fai xogar os demais, Merino, que se fai ese hat-trick. A verdade que o partido para min perdeu emoción cando vin que goleaba con esa facilidade, deixei de prestar un pouco de atención cando iba con o 0-4, ¿no? Pero porque non me gusta cando un equipo é tan superior, pues para min perde un pouco de emoción, pero non quita de que está a un gran nivel, e logo, pues bueno, que hai que ter en conta tamén que non marcou Lamine Yamal, que eso tamén é un resultado de 6-0, e xogando como xogou, e sin embargo, pues bueno, penso que o peor foi, parece ser que a lesión de Nico Williams, que parece que pode ter o aductor tocado, e a mellor pues incluso se perderá parte da temporada no seu equipo, pero creo que ahora mismo España é moi superior a maioría das seleccións, ¿no? A ver se lle sirve para, bueno, evidentemente para clasificarse, creo que sí, para o torneo, para o Mundial, a ver se lle sirve para polo menos chegar a cuartos ou semifinais, que é do que se trata, non? Sí, que decías, Fernando? Sí, que decías? Calquera dos dous, No, falaba San Pedro. A ver, San Pedro, fala. Dixe que decías ti, Fran, que a ver se clasifica para o Mundial. Eu creo que eso está feito, non matemáticamente, pero que o vai conseguir coa gorra. O sea, xa que na próxima ventana de seleccións, pues, que creo que xa quedará matemáticamente logrado. Además é un grupo de 4, non? Sí. Pasa o primeiro solo. Sí. Bueno, pues xa despois de 4 partidos, pues xa pode estar, si ganas os 4 primeiros, pues tes o primeiro posto asegurado, non? Pues, o galla que sexa así, non? Digo eu. Sí.
Unha selección, por certo, que provocaba que non houbera liga na primeira, na Liga EA Sports, creo que o dixen ben, a Liga de Primeira División. Bueno, unha Liga de Primeira División que nos vai volver a traer a emoción xa esta fin de semana. Chega o Madrid, que aquí en Culleredo ten pois unha das peñas máis veteranas de España, a Peña San Miguel, que estarán pendentes de como... É que aquí en Culleredo temos moi bo gusto. Xa sabía eu que ibas decir eso. Decía que o Madrid visita a Real Sociedad. A ver, o aficionado acérrimo do Madrid, como ves ese partido, Fernando Sampedro? Home, ir a Noeta ou Real e Arena, ou como queira que se chame esta tempada, para moitos ainda recordamos a Tocha. Sí, señor. Bueno, mira, eu, despois do Madrid, creo que a Real Sociedade e o Español son os meus equipos favoritos de primeira, non? A Real Sociedade porque recordo cando ganou as dúas ligas seguidas con Alberto Ormachel, entrenador, unha alineación que aínda hoxe son capaz de recitar de memoria a súa alineación tipo. Non o vou facer, tranquilo. Menos mal, porque me deixas a min evidencia, porque non me acordo. Me acordo algúns nomes, a Trústegui, por exemplo. Pelayeta, Cortabarría, Olaizola, Gajante, Perico Alonso, sigo, famosa. Bueno, vale. Pois, entón, aí lle collen cariño a Real Sociedade, non? E ata hoxe, ademais, bueno, fai anos tiven a oportunidade de coñecer a Miquel González, que cando era o seu capitán, bueno, unha persoa encantadora, non? Que además regalou unha camiseta ao meu fillo, a Carlos Vela tamén, bueno, pois podo decir que xa foi máis do que fixo o Deportivo por min en toda a vida. Sí, así claro. Bueno, entón sempre é unha saída complicada, aínda que a Real Sociedade deste ano é un pouco unha incógnita, novo adestrador, que ven procede da canteira, bueno, igual que Manolo Alguacil no seu día. Bueno, aí estivo varios anos, non sei se 6, 7, 8 anos estivo Alguacil, metendo en casi todos eles a Real Sociedade en Europa, pero este ano, incluso outro día que falaba con un amigo de San Sebastián, socio da Real, que eles ali en primeira línea de lume non teñen claro o que vai pasar este ano, a plantilla non están contentos coa plantilla, que, claro, ano tras ano lles van quitando as súas estrelas, pois Miquel Merino, do que falábamos antes, non? Zubimendi, agora que marchou, tamén, e bueno, pois se teñen a sorte de sacar un ou dous canteranos que poidan rendir un par de anos antes de que os leve a Premier ou algún outro equipo grande, pois ainda menos mal, pero se non, pero a ver que pasa. En principio o Madrid, tal como está, pois é favorito, pero bueno, o Madrid que é favorito sempre. Entón, con eso non digo nada novo. Pero, bueno, que vai ser un partido rabudo, seguro, eso está claro. E que, aparte na primeira división a día de hoxe, que non hai rival pequeno, non se pode menospreciar nin infravalorar a ningún, porque é que calquera che pode pintar a cara, calquera. Certamente a Real Sociedade se devaluou un pouquiño, pero sigue sen un equipazo. Fernando Blanco, neste caso, sí. Como ves o enfrontamento en Anoeta esta fin de semana? Bueno, a verdade é que vexo moi superior, pois un pouco co símil da selección, vexo moi superior en esta ocasión ao Real Madrid que a Real, non? Hai que ter en conta que o Madrid de 3 partidos, bueno, gañou os 3 e a Real Sociedade este ano o ten complicado, porque de momento é ao revés, xogou 3 e non ganou ningún, entonces é complicado. Vexo o Madrid ahora mismo moi forte, a pesar de levar solamente 3 partidos, pero bueno, que ahora hai que ver como veñen estes xogadores que van a selección, ¿no? Porque eso sempre é un desgaste, unha adaptación, que che leven os xogadores, pues bueno, probablemente que incluso ao non parar tampouco a segunda e as categorías inferiores incluso tuveron que suspender o partido do Castilla co Racing de Ferrol, que é unha cousa que eu non acabo de entender, de que non signifique pa todo o fútbol profesional, igual que se debate sempre o tema do cierre de mercado, pero que esta semana concretamente estuve
aquí na Coruña con Alcaina e con Jaime, que están no Penafiel, e resulta que en Portugal para a segunda, eles non xogaron, estuveron aquí toda a semana concentrados, estuveron aquí na Coruña adestrando en Abegondo e resulta que aquí a Liga sigue e ali para, o sea, é unha cousa que non se entende, non? Entón, bueno, respecto ao que me preguntabas do Real Madrid, penso que non vai a ter problemas, penso eu, para gañar o sábado a Real Sociedade, non? É moi cedo para meter a primeira pinga de salseo, de debate de fans no programa en esta tempada, é dicir, o Madrid e o Barça parten, eu penso, como favoritos para o título, e me parece que xa están pois un poquinho evidenciando as posibilidades. Eu xa sei o que me vas decir, San Pedro, xa o sei, que vai gañar a Liga o Madrid. É así? Hombre, que se non dixera eso, non sei que pinto aquí. Non só a Liga, a Copa del Rey, a Champions e todo o que se pone por diante. Bueno. Hai que ser optimista, porque, a ver, os aficionados do Deportivo non pensades, non creedes que ides subir a primeira. Non, depende. Ves, esa é a diferencia entre un equipo gañador e outro que non o é. Bueno. Esa é a diferencia entre os seus aficionados. Fernando Blanco, deféndenos. Ten que creer, ten que ser realista, pero ten que creer. Deféndenos, Blanco, por favor. No, home, como aficionado do Madrid é lógico que pense que van a gañar todo, para eso compiten, é un equipo que bueno, igual que o Barcelona gasta moito diñeiro en fichaxes con esa idea, quizá exprime máis o tema seguramente da Champions, outro tanto ocorre co Barça, ¿no? Que a pesar de que non empezou moi ben, no sentido de que Flick non está moi contento con a plantilla, fixo unhas declaracións, pues bueno, quizá para motivalos un pouco, pero vamos a ver como que lle depara tamén. Quizá teña un rival máis complicado co Valencia, que vai ter o Madrid Real, ¿no? Sí. O Valencia está, bueno, contando con xente xoven da canteira, están moi implicados, e a verdade que non está a facer mal. Entón, bueno, é o que falábamos o tema das seleccións, ¿no? Vamos a ver como chega Lamine Yamal, xogou moito tempo, partidos seguidos, teñen que volver a xogar, entón, eso repercute sobre todo no caso do Madrid, incluso porque ten un día menos de descanso, que xoga o sábado, o Barça, pois bueno, pode ter un pouco máis, porque xoga o domingo a última hora. Entón, eso tamén conta a hora de... Eso é o de ser. Claro. Eso non é nada novo. Pero bueno, aquí non se ven a chorar. Pero así rompeu o Nico, e van a romper moitos máis. E van 3 xornadas, o sea que... Mira, en Francia que Dembélé a ver se volve a xogar pa o ano que ven. Edué, o Golden Boy, o favorito número 1 para ganar o Golden Boy, tamén cascou. Veremos a ver para canto tempo ten, pero din que mínimo un mes. Pero está o PSG, non está que se tira dos pelos, Sí, hai un debate, o fixera público Ancelotti cando chegou no Madrid, e tamén cando chegou á selección brasileira, e decía que co tempo vai ser imposible aguantar físicamente que os xogadores aguanten este tute, non? Claro, que non é normal, o sea, que é o que falaba o tema de, ahora imagínate Lamine Yamal que quede tocados. Me parece que xogou 70 minutos, pero o partidazo que fixo Pedri, pois outro tanto do mismo. Si que é verdade que quizá tamén por indicacións dos propios adestradores do seu equipo, Luis de la Fuente tamén manexa eses datos, ¿no? E os vai rotando, quizá tamén porque era un resultado abultado. Non sei como sería se o partido fora 0-0, pero xogaron 70 minutos, que eso, ao fin de contas, en partidos con tan pouco espacio de tempo, ao final, pues bueno, sempre chegan un pouco tocados, ¿no? Para enfrentarse a esos partidos como falamos da Real Sociedade e do Valencia. Que eso tamén o sabe
o adestrador contrario apretan e meten un ritmo alto precisamente para ver si sacan algo positivo, lógicamente. Pues a ver en que queda. Esta fin de semana temos, como decíades, pues ese Real Sociedade Real Madrid en Anoeta sábado ás 4:15, se o digo ben, e o Barça Valencia domingo ás 9 da noite, o Deportivo pola súa banda que vai a xogar de novo en sábado. Sí? Coincide, o Mirandés Deportivo coincide coa Real Sociedade Real Madrid. Sí, porque ás 4:15, sí, o Mirandés Deportivo. Calvo va a ver, creo que xa sei calvo va a ver. Eu tamén sei calvo va a ver. E Fernando Blanco... Eu tamén, porque ademais... Bueno, logo intercambiamos impresións, cada un teño que velo, digamos, non a forza, pero que os partidos, como sabe Fran, e non sei se parte da audiencia tamén, os partidos que xogo Deportivo fora da casa os fago desde os compañeiros de Radio Voz da emisora e teño que ver o partido, ali non se pon o Madrid. Pequeno dardo, pero seguro que non había intención, pero bueno, eu aproveito, si que tiro un pouco, Vamos a ter ese salseo este ano un pouquiño, que tamén é bo. Pero aquí contamos o que nos voten, A ver que tal os dous equipos, si esta fin de semana teñen sorte. Me dades un resultado? Por exemplo, do Madrid, Fernando Sampedro. Home, nunca fun de facer porras, pero un resultado é que hai premios. Non, home, pero bueno, ti que crees dende a túa impresión como afeccionado xa con Solera? Un 2, veña. Un 2, pois me parece moi racional. Fernando Blanco, e ti que dis? Que pode pasar con Madrid este fin de semana? 0-2, penso. Un 0-2. Mira, ainda es máis optimista que a mí. Bueno, home, sí, está ben. Sí, porque vexo moi mal a Real Sociedade. Sí, eso é. E o Depor, que me decides? San Pedro? Mirandés a temporada pasada con Alessio Vicci. O ano pasado nos fastidiaron bastante. Pero creo que lle desmantelaron o equipo máis da mitad dos xogadores. Ainda non teño moi claro como está o Mirandés este ano, non vin, non teño nin idea. Pero bueno, imos tirar pola rúa de en medio, 2-2, veña. Fernando Blanco? Yo 0-1. Vale. E gol de Patiño, non? É verdad que, como decía Fernando, que o equipo vive das cesións, o Mirandés, me parece que tuvo... Claro. Creo que foron 17 baixas e ahora volve a ter outra vez, lóxicamente, e tamén vive das cesións, me parece que se incorporaron 15 ou 16, entón, bueno, a pesar de que non está facendo mal, costa moito traballo, incluso, pois eso, un adestrador novo tamén, como veu Fran Justo, que tiña fixou polo Osasuna, entón, acoplalos ahora en 4 xornadas tamén costa moito, pero bueno, vamos a ter confianza no Depor e ahora con esa racha que leva e que se encontra aí arriba, que bueno, que non perda moral e que sea capaz de gañar ali. A ver se non... Sí. Mira, que volva a marcar Dani Barcia, que a mí alegroume moito que metera este sábado contra o Sporting, porque é un rapaz que a él non o coñezo, ainda que se xogou en algún momento contra os meus fillos cando eran rapaces, infantís, cadetes e tal. Ele estaba no Montañeros, se non me equivoco, os meus estaban no Vitoria e logo no Orillamar, o sea que se encontraron máis dunha vez. É que ele está no medio, por idade está no medio dos dous meus, pero bueno, como xa sabedes, pois un xoga con un ano máis e tal, esas cousas coincidirán algunha vez, aparte a súa nai, ora fai tempo que non a vexo, pero traballaba aquí ao lado da miña casa, e daquela pois nos veíamos moi a miúdo, así que pois me alegro que o rapaz dos pouquiños, dos que se contan cos dedos das mans, en que conseguiu chegar á primeira plantilla e asentarse, e bueno, pois esperemos que o Depor teña central para moitos anos. Pois o galla que sexa así. Bueno, aos dos Fernandos, a Blanco e a San Pedro. A San Pedro e a Blanco, moitísimas gracias. A San Pedro porque dentro de pouco isto será Radio San Pedro, porque aparece Fernando máis que a min, e a Fernando Blanco por esa amabilidade e esa xenerosidade
sin par que ten, pois, en tantos anos, pois, con todos os medios que colabora, pois sempre se acorda de Radio Culleredo e o temos, pois, aí na nosa cabeceira, sempre confiando en el e nos dándolles todo o cariño que ti nos das, tamén cho damos nos a ti. Así que este ano, que sexa unha boa tempada para os dos equipos, para Madrid, para o Depor, e o contaremos todos os luns aquí. Moi ben, pois nada, me alegro moito, aparte de compartir tertulia con Fernando Sampedro, sempre vamos facer algún fichaje, o sea que encantado. A ver que tal responde o fichaje, si necesita tempo de adaptación, creo que non, eh? Non, eso xa creo que xa o teño superado, non? Xa que enciches ben, te adaptaches ben ao novo equipo, ben, vale. Estou como ese medio centro que chega ao equipo novo, non? E parece que leva aí 10 anos xogando. Bueno, pois que sexa boa a singladura no teu novo equipo. Para entendernos. Fernando Blanco, Fernando Sampedro, moitas grazas. Ao luns vos espero aquí. Un saúdo.